Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal, como están? O faladoiro chega hoxe cargado de temas. Como sempre, o primeiro é repasar a actualidade en Compostela, onde se fala do acordo entre os tres reitores e a xunta sobre medicina, que será a primeira titulación galega que conte con profesores das tres universidades. A cambio, Santiago seguirá tendo a única facultade de Galicia A lo menos de momento, porque se ha dicho a Oxe, Abel Caballero, que Vigo no renuncia a objetivo de contar su propia facultad... Por ahí íbamos a abrir a tertulia, a falta de una semana para que comece a campaña electoral. En Santiago, Compostela Berta denunciaba hoy ante ante Asunta Electoral las promesas a sus vecinos Doben Sánchez de Agustín Hernández, alcalde candidato do PP, que decía que a él se le paga por seguir siendo alcalde. Bueno, son cosas eh, que en todo caso siempre son noticia cuando estamos en, en periodo electoral. Muy comentadas también, Oche, las palabras de Juan Carlos Monedero, número 3 de Podemos, que di que está decepcionado cada deriva que está a tomar o partido e hai tamén moitas reaccións á reflexión que onte facía o ministro de Justiza, Rafael Catalá, sobre a publicación de filtracións de sumarios judiciais. Oxe eh, matizaba, insistía en que eh, en todo caso non é partidario de sancionar os medios de comunicación. Falaba oxe desa cuestión o presidente da Xunta que di que hai que ir a, a raíz do problema e non, non o mensaxeiro, non os medios, preguntabanlle os xonalistas sobre esa cuestión e preguntábanlle tamén polo enfrentamento que ontes se viviu no Parlamento de Galicia entre o Boceiro de Agues, José Manuel Beiras e deputados do PP mentre se debatía unha iniciativa sobre Venezuela eh, a verdade que Feijó non se mordiu a lingua dixo eh, que non hai ninguén na Cámara que traballe eh, menos e cobre máis eh, que Xosé Manuel Beiras bueno, pues Son cuestións das que toca falar hoxe para facelo están con nosco os profesores da Universidade de Santiago Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública que tal, Luis, Hola, benvido, tal. un placer. Jesus Vega, profesor de organización de empresas, qué tal, suso? Muy un ben. placer, benvido. Muy e o xornalista Luis Pérez, director de Correo Televisión, qué tal, Luis? Muy benvido ben. tamén. Graziñas. Bueno, vedes que temos moitos temas e os que me deixei na presentación, eh, porque hoxe vén actualidade con moitas cousas que paga pena comentar. Primeiro, en clave local como sempre, eh, pero comenzando polo alcalde de Vigo, non, que sempre ten que opinar sobre cousas que nos atinxen tamén a nosa aquí na capital de Galicia. Hoxe dicía eh, que quere que os mozos de, de de Vigo poidan estudar medicina ali na súa cidade senten que desplazarse a Santiago, así que bueno, pues, di que non é o momento pola crise, pero que en todo caso a cidade olivica non renuncia a contar cunha facultade de de, de medicina e dicía precisamente horas despois dese acordo que asinaban os tres reitores e eh, os conselleiros de eh, educación e de cultura eh, que di que os profesores de Vigo e da Coruña poderán impartir docencia clínica no grado de medicina aquí en Santiago e a cambio ese convenio establece que a titulación é exclusiva da USF. É exclusiva, a lo menos de momento. Non sei se eh, credes que podemos dar por rematado ese debate que se abriu hai tantos anos sobre se Galicia tiña que ter máis dunha facultade de medicina, esas reclamacións constantes dende Vigo e, e a Coruña. Luís, eh, ti que opinas? Eh? Zanxada a, a polémica ou non tanto? Verá que agardar acontecementos. Bueno, eu xe tendo dous profesores aquí da Universidade <laughs> que coñece. Estaba en que empece porque así xa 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 paso xa <laughs> Pero, bueno, además, eu, bueno, coñezo a universidade, eh, o que eh, a institución, as institucións en Galicia, pois, desde fora, nin siquiera, non, bueno, por, por desgracia, non, non estudié en Santiago tampouco, estudié en Madrid, e, pero, bueno, como cidadán e como xornalista que levo en Santiago desde o ano 90, pois, eh, podo ter unha opinión que é digamos, vista un pouco desde, desde fora. Non? Claro, o que planteabas, e é iso, unha das cuestións que, que, que xurde agora é se si isto se vai a cumplir ou non. eso, uh -huh. en primeiro lugar, porque esa é a primeira dúbida que creo que xa un pouco se reflexa ahora nos periódicos. Bueno, e cando veñen os seguintes, ou xa o propio alcalde de Vigo, que, bueno, non, sei, non é autoridade académica, nin directamente ten, ten influencia, terá unha influencia externa, non? Por suposto, pero se si isto vai a ser algo definitivo ou non. Eh, todos sospeitamos, aquí as cousas cambian con moita rapidez eh e, eh, e despois, bueno, a propia forma de como se anunciou tamén é sospeitosa porque hoxe mm, tamén se comentaba eh, aquí na, en Correo Televisión recibimos unha chamada media hora antes da firma, non? Nin siquiera o anunciou a xunta, cando había dous consellero a propia universidade, fixeron pues, unha chamada telefónica media, as dez e media, que as once había este acto que, que é importante Non son non as formas habituais, dende no, logo, no, nin suposto. nada parecido eh, Entón, eh, bueno, como ahora se fan Tuvo que haber antes, ahora se chaman reunións discretas, ¿no? eh, supoño que eran supersecretas, non sei sé si se a xa da universidade as pero os que estábamos fora non... nin idea. ¿no? Bueno, en todo caso hai certas dúbidas, non? Ah, non, hai, hai dúbidas, e bueno, é que eu tamén visto desde fora, eu, cre... eu non sei se xa a segregación das universidades ou a creación de tres universidades foi ou non positivo, mas eu ver momento era necesario, tampouco sei. Eu vexo que Galicia, con dous millóns e pico de habitantes, Claro, analizar os as cousas, co, xe, creo que se chama ucronía, non coa eh, do pasado coa visión de hoxe, pois non vale, non non, non sirve, pero probablemente hoxe non fose necesario, hai menos alumnos, hai mellores comunicacións, bueno, entonces eh, eu abogaría máis por por volver un pouco a a crear unha universidade de galega, non? Cent, bueno, con centrada en Santiago, non? non sei a vos, que opinas, Bueno, os profesores, os profesores Veiga e Caramés que coñecen tamén a USC, Concordia de Saint con Louis, en todo caso, eh sobre a pregunta que eu facía, que pensades? Saber Suso Bueno, a veces é mellor non estar eh, nuna, no interior dunha institución para emitir un juicio menos eh, comprometido, menos hipotecado por esa pertenza. Eh, a veces, eh, non digo con esto que, que que fiquemos invalidados ni moito menos os que estamos neste caso na USC, na Universidade de Santiago para emitir unha opinión. A min personalmente que non era coñecedor eh, de destas de de negociacións ou destes de diálogos, a min eh, pareceme intelixente e bo o acordo que se vende suscribir públicamente. Eh isto era unha o caso de Medicina era un tema recurrente que saía de vez en cando como polémica. Eh eu creo que a fórmula adoptada, creo que permite, digamos, satisfacer a todas as partes involucradas desde o punto de vista académico. As tres institucións, no caso da Universidade de Santiago, porque eh, confirma algo que se viña sostendo por parte desta universidade nos últimos anos e que eh, consideraba máis apropiado que houvera unha única facultade de medicina no sistema universitario galego e por parte das universidades da Coruña e de Vigo o que eh o que se consigue é que aquelas eh aqueles profesores eh, desas universidades podan, eh, digamos, eh, especializados na materia, podan impartir eh docencia eh, baixo paraugas, eh, digamos da eh facultade de medicina de Santiago, que en ese sentido pasa a ser unha sorte de facultade de medicina de Galicia, no tanto da Universidade de Santiago, sino nese sentido. Eu eh, quero, neste sentido, quero destacar que ten especial mérito, teñen mérito todos os que fixeron posible este acordo, sin dúbida, pero para min teñen especial mérito os rectores da Universidade da Coruña e da Universidade de Vigo, porque nesas cidades hai, existiu, e creo que sigue existindo, e as palabras de Abel Caballero así o certifican, unha m, forte presión, vamos a decirlo así, corporativista ou localista, en favor desa de reivindicación de que esas universidades, polo feito de existir, deben ter unha facultade de medicina. Claro que, curiosamente, Abel Caballero, que non perdamos de vista, que foi durante varios anos eh, docente da Universidade de Santiago de Compostela, antes de que se procedera a, a, digamos, a segregación, logo pasou a de Vigo, eh, bueno, que esgrima como un gran argumento eh, a necesidade de que teñas unha facultade de medicina o peda a tua casa cando acaba de ser inaugurado, por exemplo, unha liña ferroviaria que permite comunicarte en en menos dunha hora, va, é sí, como argumento é de... pintoresco. Digamos, como argumento di moi pouco do rigor académico de quen o de quen o emite, pero evidentemente hai unhas presiós das forzas vivas, digamos, desas dúas cidades eh que creo que van seguir. Eh entón eh por iso ten moito máis mérito o papel de Xosé Armesto e de Saustiano Mato que eh foron quen de arriscar eh en favor dun rigor eh universitario, eh pues mesmo ese ese papel que poden ou esas críticas, mellor dito que poden recibir por sectores das opinións públicas das sociedades. ti ¿Concordas o que Pero se apunta tes algún tipo de eso, desconfianza sobre ese acordo? Eh, esencialmente de acordo, e eh, non podería decir mellor que o acaban de dicir eles. Eh, sobre todo desde o punto de xa de vista de coñecer máis as institucións eh, suso su non? Eh, realmente eh, é unha, unha non? Que, que estemos dando de voltas estas cousas a verdade é que isto non é posta de, dos alcaldes non? eu creo que sempre hai eh, decisións que se deben de tomar co foco un pouco máis distanciado. Non? Eles, por suposto, teñen intereses legítimos, poden ter as súas opinións, igual que os seus cidadáns, pero se nos acercamos tanto e os que acaban decidindo son os que están moi pertiño do problema, lle falta moita perspectiva. acabo de dicir unha cousa importantísima. Vamos a ver, non podemos ter de todo ao mesmo tempo. Pero xa temos o tren. Que é o que nos faltou un século atrás? pois estamos como, como nas grandes cidades do mundo que a xente, esa distancia, fai prácticamente todos os días para, para traballar. Non? Pero eu lle temo a maldición do tres que teño repetido tantas veces. Non? Tres aeroportos, tres universidades, case que tres portos exteriores, e non pode ser, entre outras cousas, porque tampouco somos un país que teñamos tantos recursos como para, para, para desa maneira. Eu creo, polo tanto, que é unha, unha boa solución. Eu penso que hai que ter sentidoño para que esta sexa a solución, mm. eh? porque é verdade que hai moita xente que pensa que este é un paso eh, previo para outra cousa que todo o mundo pois, supón que ter tres facultades de medicina. Eh, así que eu creo que, que está ben feito e eh, que aí é onde debe perfeccionar este tipo de, de enfoque da, dos ensinos de, do ensino de, me, de medicina porque non ten tan pouco ningún sentido eh, non aproveitar a, as prácticas clínicas etcétera, que se poden facer nos grandes hospitais de, de Galicia non? é manter unha, unha faculdade. E Isto non é nin localismo, nin eh, mirar para atrás, non creo, creo que é mirar, ollar precisamente para diante, non? para a frente. Eu estou moi, moi de acordo con co que se asinou onte, e tamén teño que dicir que, anque eu non me tiñen para enterar antes, non? pero entereime pois, así, sobre a marcha. Non? Tampouco había moito ruxe-ruxe na universidade con isto, polo menos, Eu non estou nun no, nivel de decisión, ¿no? Éramos pero... conscientes de o tema estaba aí, ¿no? Sempre, sí. permanentemente, pero sí. un pouco espera de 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 15 días, ¿no? Pero que tamén no no mismo senso que se acababa de decir. Sería bo que algúns responsables eh das cidades involucradas pois enfriaran tamén a veces un pouco o ambiente, Uf, pero, non? Pero a falta de menos dun de mes para unhas eleccións, sí. aínda menos, non? Se si xa pues, é difícil. Claro, pero prias das veces o ambiente por claro, parte dos alcaldes pues, máis ben o quentan, non? Eso enobrecería moito esas sí, posturas, non? ¿no? sentido, en ese sentido, claro, eh, tal vez esa circunstancia, pola circunstancia preelectoral Poda explicar o feito de que eh, os diálogos, as conversas eh se registraran cunha un nivel de discreción elevado, mais porque non me quero nin imaginar que eh, hai un mes eh pois pues isto a aparecer na prensa e en entón todo o ruído, o dinamitado totalmente. Bueno, o ruido é, es, sería es, un, es es un tema de campaña, o primeiro tema habría, de campaña ejemplo, una, para tratar. Cada unha manifestación sí, en vida sí, en Vigo digo, organizado sí, sí, sí. polo sí, polo actual alcalde da Coruña. A mellor seguramente outra na Coruña. Entón eh, eh Pero non unha en Santiago, porque Santiago non somos deses tiro, non. Non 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 sei se para ben ou para mal esa esa es Eu, eu, empuxe, non sei que... A ver, eu coincido co, co que dicen es que, e, esa visión de que pode ser a un... Universidade de Galicia, non? Por eso eu decía que ao mellor en outras non sei se é posible tamén camiñar neste sentido, non? No outro tipo de, de, de estudios non? e camiñar nesta porque, bueno, pues eso, porque somos unha cidade grande, Galicia hoxe, además conectada de norte a sur, o que dicíamos hai moita xente que vive en Coruña, traballa en Santiago e viceversa, e en Vigo agora. Eu teño pero... que citar ao pai desa, Eu lembro que don Francisco Vázquez no seu día ah. dixo que, bueno, esto é o localismo, pero onde imos parar? Se Galicia é como unha rúa que vai de norte sí, a sur, non? Claro. <laughs> que no diría, no diría? <laughs> <laughs> Tamén tivo outras declaracións non precisamente por ese lado. No, é o sea, no, máis polifacética. Eh, recetando Sarna a, a Busi sí, que non aceptaba o do seu punto de vista. No, un, un breve apuntamento sobre o que decía Luís. Eh, claro, eh, sería desexável disto outros casos. Hai un problema noutros casos que hai tres titulacións. Digamos, que as situaciones tan repetidas nos sí, tres, pero, nos tres no, universidades. Non no, no, no repitamos erros do pasado, no, diga, no, É máis complicado, é máis complicado facer un proceso de, digamos, de rectificación, se queres, de cambio a partir desa realidade, que o que se fixo agora, porque aquí había unha única titulación e o que poderia ter sucedido, eh, e algúns intentaron, algún rector de alguna destas sí. universidades, hai algúns anos, si o intentou pola vía dos feitos consumados, é que houbera outras titulacións, na Coruña ou en Vigo. Entón, atoparíamos xa nunha situación máis complicada para facer este acordo. Luis, con brevidade... No, no, supoño que, que é un tema para pa debatir moito sí, tempo. No e eu, seguir, además, non, estou, non estou no mesmo nivel, estou moito máis baixo que neste asunto que eles, por suposto. Pero... Eh, Eu estou pensando en comunicación. Eu, tal como está a nosa profesión, eso sería moi largo de falar, tal como está a nosa profesión, que non ten saídas, e hai tres, un, tres facultades en Galicia de comunicación, a mi me parece unha barbaridade. Pois pues non deve de saber, no. Luís, eh, a cantidad de titulacións que hai da Administración de Empresas, másteres no, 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 no. e demais cursos, claro. chamándose así ou de outra maneira, claro. tendo agachados contidos que son os mesmos. O sea, que é algo moi irracional, saindo xustamente de propostas da institución que se supón que é a máis alta do pensamento. Pois é, é moi interesante, eh? poderíamos encher todo o programa falando por eso, disto porque dá para no, moito, pero temos que seguir, non falabades eh, antes das, eh, ou falabamos das eleccións municipais, eu creo que podemos ver xa as imaxes dos oito candidatos á Alcaldía de Santiago nas eleccións do 24 de maio, os que hoxe reuniu o Grupo Correo Gallego aquí moi preto dos nosos estudos, aquí no, no casco histórico, nos arredores da praza, pois para facer a tradicional foto de familia, foto de candidatos nestas eleccións, aí os vemos os oito, só unha muller, a de Saín, eh, que non están as guisas nin se lle espera, non é? Eh? Así que, en principio, pois, eh, nada, todo o mes, non? que o case case o, o máis habitual. Bueno, pois brindaron como vedes na nave 5 do, da Praza de Abastos, do mercado, e bueno, pois visitaron tamén a relación do grupo Correo Gallego e denos un paseo, charlaron mm, distendidamente. Oxe non lles tocaba debater, xo será dentro duns días, porque hai xa algún debate Eh, no que van a estar todos eh, que vai organizar o Club Financeiro de, de Santiago e logo, bueno, pues os que se fagan en diferentes medios de comunicación pero, bueno, está ben, non? Reuniros e que a xente os coñeza porque a moitos ou a a xente pues, non lle es poñera a cara, non? Por moi incrível que nos pareza a nós, non? Que falamos deles todos os días. Bueno, eh, por, eh, por simplemente resumir o que foi a xornada hoxe de precampaña en Compostela, temos por unha banda a denuncia de Compostela aberta ante a xunta electoral, denunciaban as promesas de Agustín Hernández ante os veciños do Ben Sánchez, pues, falando das obras de Carreira do Conde, e dicían que fai un uso partidista da institución, daba conta desa de denuncia a número 2 desa de candidatura que encabeza Martiño Noriega, eh, María Rozas, a número 2, como digo, da lista, e eh, escoitaremos tamén a resposta de Agustín Hernández, que di que a él se lle segue pagando por ser alcalde. O alcalde debe exercer de alcalde e non de candidato. Non temos claro onde acaba o alcalde e onde comeza o candidato. Fai promesas de proxetos que non, onde non hai proxeto, como onde denunciábamos no asunto da estación intermodal. Eu teño a condición de alcalde, teño que traballar para a administración que paga o meu soldo e, polo tanto, é o que fago cando estou na condición de alcalde. Punto. E punto, bueno, iso por unha banda, por outro lado, se faraba tamén dos debates entre candidatos, hai ese debate do Club Financeiro eh, organizado por o día 15, en el estarán todos os candidatos, e hai algún outro, por exemplo, un que organizan os traballadores do, do Concello, que terá lugar o día 5, o día no que hai un pues, eh, paro, movilizacións dos traballadores, en ese non estará Agustín Hernández, e ele mesmo explicaba a súa razón. Fumo o primeiro candidato en propoñer a celebración dun debate aberto a todos, a todos os candidatos, sin limitacións. Eh, polo tanto, eso creo que non ten dúbida, o que non imos é a participar en simulacros de debate, pareceme un insulto a intelixencia propoñer un debate o mesmo día, a mesma hora, en a que teñen convocada unha folga eh, en un horario de traballo, e polo tanto eh, non me vou a eh, prestar a postureos políticos baixo ningún concepto. Bueno, pois pues non se presta a día, Agustín a postureos políticos, a ver, eh, Suso, Luís, como estades, Luís Caramés, Suso sí. Veiga, logo deixamos a Luís Pérez pro final, que a visión xornalística. Como estades vendo a precampaña aquí na cidade, Suso? Bueno, eh, pois pues máis ou menos como me imaginaba eu que podría ser. Eh, as A precampaña, esta, esta palabra, eh, que este recurso estilístico, porque en realidad estamos en campaña, o que pasa que legalmente non estaremos hasta o día... En precampaña estamos sempre, non? Si, sí. <laughs> eh, entón, bueno, eh, eu creo que está vendo unha exposición de, dos distintos aspectos programáticos de cada quen, máis ou menos interesantes, eso dependerá, supoño, de que de quen os escoite, e o que falta agora, o que faltaría, sería un proceso de debate, claro, un, un, un contraste entre os distintos candidatos, isto é o que está por ver, cantos vai haber, de que tipo, eh, para sobre todo permitir que a cidadanía teña maiores elementos de xuizo Eh, para tomar unha, unha, unha opción e, sobre todo, supoño eses sectores que poden estar, eh, vamos a decirlo así, indecisos ou duvidosos mm, dubidosos a respecto de que alternativa tomar, que pode ser non votar ou, se si votan, que papeleta escoller. Entón, para ese, para ese tipo de xente, os debates poden ser eh, decisivos e, desde logo, creo que as campañas deberían xirar máis en xeral sobre os debates si non tanto sobre eh, formatos, si se se queren máis tradicionais de mítines ou actos. Creo que a mellor hai menos do, do que sí, seguramente de, están que cambiando otros, tamén fazer. as formas de facer sí. as as campañas, non? Si o tempo meteorológico non é bo, si sí que seguramente vai estragar algunhas desas iniciativas que podan estar previstas por parte de, de algunhas organizacións, porque non ao mesmo estar na rúa que en fin, que que ter que meterte en un nun local non é... É eu má... creo que para, te... para o tempo no que estamos sería mellor estar na rúa, pero iso dependerá en parte do tempo meteorológico. Profesor Caramés, como vestía a bueno, pre-campaña, os candidatos vexo... eh, as enquisas tamén falan efectivamente, como dixías, uso sí. de moito indeciso. Eu creo que é probablemente unha das máis abertas que eu lembre, non? Que está a cousa como... eso indecisa, non? Eh, parece que hai máis variedade, ou xente que se coñece menos, ou eh, eu tamén recoñezo que é moi difícil innovar nestes menesteres por parte dos, dos candidatos, non? Os debates sempre son moi recomendables, o que pasa é que ao final parece que o formato é complicado porque como as negociacións de minutos de quen está primeiro, quen está despois, ao final é todo tan encorsetado que falta esa fluidez, esa frescura de, de a espontaneidade moitas veces, non? e acaban abor aborrecendo, porque realmente para escoitar o mesmo que para subir un papel sin que haxe realmente intercambio non? de ideas sobre algúns suxeitos, pois eh, se fai bastante pouco atractivo. Non? Por lo tanto, eu non teño unhas grandes expectativas respecto a que isto vai a mudar moito, anque hai algúns ingredientes que fan, sobre todo, respecto ao que algúns chaman a casta, pois uns porque teñen que ser diferentes, e eh? porque a casta quere ser quen de, de de mostrar que les valen para seguir gobernando ou para chegar a gobernar outra vez, os que sexan, pois debería de ser unha campaña un pouco máis eh entretida e un pouco máis eh útil para os cidadáns, pero eu teño as miñas dúbidas. Né? Bueno, supoño que compartes iso de que escenario moi aberto, moito máis que oitras veces, eh, que apuntaba Luís, sí, no? sí, bueno... E logo as dificultades dos debates, ah, que sabemos ti máis eu, eh, que son difíciles sí, de organizar, sí, e máis claro. con tantos candidatos. <laughs> Se sí, no eh esta vez si pues, sí, estamos ante un panorama distinto a outras veces aquí Santiago, y uno con, y en Santiago e en en xeral en toda Galicia, por sobre todo en Santiago, pois pues, había tres grandes forzas que eh a veces subía un poquinho ou unha baixaba a outra, pero se mantiñan aí sempre nunhas porcentaxes eh que que podíamos máis ou menos predecir. Nesta vai a ser distinto, non? Por iso hai, creo que hai unha certa expectación maior, ¿no? Que outras veces poden entrar 4 cinco 5. Bueno, senón falan, as a, falan de dúas novas forzas a, o o que foi publicando, que irán saíndo máis, Sí, dúas ou incluso poder ser outra, Ou mesmo tres. Ou mesmo bueno, tres. En, novas, en, novas, a maiores das, nova, das tres que xa hai. Entonces, bueno, pois pues, é, si, sí, vai ser unha situación distinta, vai ser no concello vai a ser unha situación distinta. E por primeira vez tamén o Partido Popular pois pode ter con quen pactar, eh, que hasta de agora non, non tiña. Non? Iso vai ser tamén algo novedoso en, en Santiago e en, outro, e en outros lugares de España. E, e despois en canto aos debates, pois si, sí, é moi complicado. Nós desde aquí, tamén xa o anuncio, nós xes propuxemos a todos os, eh, os seis eh, partidos máis importantes, os tres que están este, na corporación e os outros tres, temos un plató limitado, unhas instalacións limitadas, e entonces non podemos facer un de seis, por razóns eh, técnicas, digamos, de espacio, pero intentaríamos facer dous de tres e tres, e despois entrevistas pois, a todos, eso por suposto a todos, non? e despois incluso facer algún dos números dous, porque como decías, moi ben decías antes, bueno, só hai unha muller, pero así non sei se, eh, non sei se, digamos, maiores, máis grandes, pois pues, non hai ninguna, entonces tamén queríamos facer algún debate de mulleres que normalmente van todas de número dous. Uh -huh. En canto a esa, esa denuncia que facía Compostela Aberta, bueno, a ver, hai na que tomar tamén como un partido que que non está no Concello, porque, claro, acusaba o alcalde, o mesmo se pode acusar aos outros partidos da oposición, que tamén desde desde o Concello pois, eh, utilizan, digamos, eu non sei se utilizan a institución pois, para lanzar outro tipo de propostas. É moi difícil delimitar, de tal como marca a lei, o que é campaña e o que non é campaña, e o millor hasta, eh, comentábamos antes, ali, que o millor hasta a xunta electoral lles dá a razón, eh? ahora que non terá máis eh, repercusión cun tirón de orellas, non eso non se pode facer así e todos toullor bueno, teñen que En todo caso hai que buscar tamén o oco nos medios, é que buscar tamén o titular e que buscar tamén claro. un espazo, non? sobre todo cando claro. hai tantos, E ¿no? eso tamén pois. Pues... Para mí para mí eh, estas eh, estas eleccións municipais en Santiago mm, resolverán finalmente o día 24 de maio pola noite dúas incógnitas, algunhas máis, eh, pero dúas incógnitas moi relevantes, unha eh digamos que nivel de eh, eh penalización vai padecer o Partido Popular. Como consecuencia eh, da dinámica específica vivida nos tres últimos anos en Santiago, lembremos que non é habitual o que sucedeu aquí, que houve nada menos que tres alcaldes nunha legislatura. Que nivel de penalización vai eh sufrir? esto é unha incógnita que que, bueno, que é moi relevante a efectos do que poda suceder despois, e a segunda incógnita é cal será a forza, eh, digamos, eh, exemónica, cal será a, a forza que exemonice, vamos a decirlo así, ou que poda exemonizar unha eventual alternativa de goberno eh, diferente ao Partido Popular. Estas son eh, as dúas incógnitas, para mí máis relevantes. É certo que en a... Até agora, nas eleccións que vivimos anteriormente Unha destas incógnitas tamén existía A saber, eh, se si o Partido Popular era quen no 2011, no 2007, no 2003 De obter eh, pues, unha maioría absoluta ou non Pero a, a outra parte da incógnita A gas no ano 1999 Que houve unha expectativa de que o BNG podía estar de segunda forza E o sí. Partido Socialista de Terceiro Normalmente a partir dese de momento era casi sabido que eh, Quen poderia eh, protagonizar un goberno de coalición en primeiro termo, digamos, di, dirigir ese goberno de coalición, a forza maioritaria de coalición era o Partido Socialista. Bueno, Esto o, agora é un O caso é saber entón que será a segunda forza, se Compostela aberta ou o PSOE, non? Aí está sí, unha das incógnitas principais. lo que digo, as sondaxes, sí ese sería, digamos, os inquéritos, esa sería unha das incógnitas, bueno, é verdad que neste sentido eh, vimos dun, dun período que é excepcional e eh, que supuxo incluso que Santiago fose noticia a nivel de todo o Estado deste proceso bastante pouco normal do que ten ocurrido aquí. ¿no? Eh, entón, bueno, pois, eso sí que Eh, pero tamén no, nos partidos estes que antes eran máis hegemónicos eh, agora hai mm, mesmo algunhas divisións explícitas ou non dentro do mesmo partido co cual non se sabe se van a chamar a votar ao candidato que oficialmente representa as siglas ou as loitas internas se levan a ese campo e polo tanto vai a supoñar tamén unha sangría de votos o cual, pois, de logo deixa en moi mal lugar a a empatía é a a digamos a, a propia formación como tal, non? A eso, se, se a, a a ti eso... non te votan nin os teus, non? Iso tamén é unha incógnita, claro. a ver. A mí eso justamente crelo... endelo, claro, francamente no se segunda sabe. ese segundo escenario que que en riba da mesa, non? Pero bueno, bueno, bueno se sí, bueno, enha cuestión que ahora... se comenta na cidade, non? Se as se as feridas que deixaron as primarias no PSOE, pois se van traducir neso, non? Nuna, nuna fuxida de votantes, non? O o quen presentou candidaturas é unha parte do de da formación política non se presentou na no acto, non creo. Bueno, iso sí. é unha sinal de que algo sí. pasa. No, sabes ahí, que non? pasa a Luis que, non eh, sé, certo, que, eu desto sei moi eh, pouquino. Eh, no, é certo que pode haber despois dun proceso de confrontación interna as feridas poden dar lugar a eso. Non creo que haxa ninguén que formalmente reclamándose como membro dunha parte, neste caso do Partido Socialista pida o voto para outra formación. O Outro problema é que como o voto é segredo no. eh o día 24 pois, eh, eh, poden ocurrir eh, cousas que non están escritas eh, no no boletín oficial nin da provincia nin do Pois pues por iso digo que se me fai difícil entender iso. Luis, rapidamente, sí. que temos que ir a publicidade. Si, sí, no, eh en, con respecto ao que decía de un pouco o efecto que pode ter esta, a situación que, pa, que padeceu que sufriu o Concello de Santiago ao longo destos 4 anos eu creo que Tenho a impresión, é unha impresión moi persoal de que eso está casi superado, que lle pode facer máis dano ao Partido Popular a situación que, que ocurre en Madrid, por exemplo, desde a situación do, de, casos de corrupción ou outras cuestións que ocurren fora de Galicia que que a específica de Santiago, teño a sensación de que é unha, bueno, que está un pouco olvidado, o alcalde actual neste sentido pois gobernou con facilidade, levou, fixe un equipo novo, non tuvo complicacións e e está superado. E despois a outra parte, eh si, sí, o Partido Socialista, claro, acaba ten o que comentaba de ser primeiro dividiuse nas primarias e despois á hora de facer a candidatura volveuse a dividir. Entonces, ten unha sensación, pero bueno, eu creo que tamén, como marca que é o Partido Socialista, que eso vai nos recuperar. E o mellor, algúnas enquisas que lle dan, que penso que o mellor están dando menos que o que despois realmente pode pode ter. Terá un electorado máis ou menos fiel, e ademais Santiago sempre nunhas, nas municipais votou moi, sempre moito socialista, e que o mellor pode recuperar parte dese voto. E o BNG, pois claro, antes, pero tamén sofriu unha ruptura, non? unha ruptura que ahora precisamente son os adversarios os que, lle, os que parece ser que o poden superar bueno, sería para seguir falando que pode pasar despois, Se no? si isto ocorre, bueno, pois pues eso pode ser curiosísimo que quen rompeu o partido, o BNG, quen rompeu o BNG, agora o BNG o teña que votar vai a poder despois gobernar con el é bueno, no, claro, claro. para... <laughs> e, e, e que interesante o que pase ato día 24, día 24 e despois o día 24 sobre todo non Aí, a, ver, claro. a ver que pasa <laughs> eh, de momento temos fazer facer unha pausa para a publicidade a volta temos pouco tempo para tertulia a ver se si, eh, pues, eh, logramos falar dun par de cuestións máis que son hoxe noticias, así que pequeniño descanso volvemos de contado Viacua o coidado da auga En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe están con nosco Xuso Veiga, Luis Caramés, eh, Luis Pérez. Temos 17 minutos de programa, varios temas que comentar. Eu, bueno, poño reba da mesa titulares e vos mercedes que opinades no? sobre os protagonistas da da xornada. Un deles Juan Carlos Monedero, xa se ven falando moito del eh, estes días, bueno, de, estes días eh, eh, durante meses, non? Pero hoxe mesmo dicía el que está decepcionado que a deriva que está a tomar eh, Podemos, segue sendo o número 3 da, da formación, pero eh, bueno, pues de que se sente traicionado por a forma que se está a facer política e que Podemos tamén se empeza a comportar como os partidos da casta. Bueno, é unha complicación eh, xa neste momento Monedero para Podemos, Luís Pérez, como di, por exemplo, dentro do Partido Popular, que dicían esta, esta semana. Ti como interpretas estes, estes movimentos? Con brevidade, eh? Así un pouco... Bueno, o demonio de Aramín hoxe sorprendeu-me así tan rápido e tan contundente xa cambiar así de, de opinión, porque realmente fai unha crítica durísima A, a evolución que está levando o partido, que pase claro, eh todo é sospeitoso porque el claro, eh, tuvo esos problemas eh e eh, cando di que vale máis un minuto de televisión, el tamén participaba nas tertullas uh -huh. de televisión e hai unha certa contradición. Parece que o cuestiona cando claro, Senregul tamén o estaba vez facendo, non? Que o estaba facendo e despois pois pues, de, pero por outra parte, bueno, pois pues, tamén o apartaron el que estaba sendo un ou parecía ser un pouco que estaba o, o mantendo ou que foi o que conseguiu que o partido tuvese unha financiación e, bueno, unha financiación non digo legal nin ilegal, sino que se encargaba das contas do partido e parece que todos os que se encargan das contas, pois, están malditos e, e bueno, outros moito peor que el, pero, pero que rapidamente o sacan da primeira fila. Claro, bueno, o problema, claro, este partido que crece desta forma así tan, tan rápida, pois pues era sospeitoso, o eh, globo que se hincha e dá a sensación de que se está ora desinflando, non digo que se pinche de repente porque probablemente siga unha temporada, pero que se está que se está desinflando, non. Eh, Luis, ti concordas con que apunta aquí o teu tocario se Sí, eh, sí, sí. Eh, eu estou eh... lembrando agora a imaxe de de Pablo Iglesias co súa de tronos <laughs> nas mans do monarca. E o Monedero que... é máis de Galeano que xa Vale, eu o que iba dicir, chamo machacache. Perdón. Claro, eu teña aquí Galeano que é máis de de tal, pero non sei porque Galeano nos últimos tempos parece que non estaba moi conforme co libro, o libro de cabeceira de certa esquerda en Latinoamérica, pero en calquera caso, eu creo que uh, hai unha debe haber un problema na dirección eh, que el agora ten menos protagonismo aí é tamén un problema de pragmatismo, derivado do pragmatismo, porque cando ele di é que hai que escoitar, me parece que estar máis en conexión coas bases, pero eu creo que xustamente a conexión coas bases lle levou a Pablo Iglesias e a Rejón a ser máis pragmáticos, a irse centrando para poder ter, maximizar a, a, a posibilidade de votos, non? Dame a minha impresión, polo tanto, eu creo que hai unha mestura de problemas entre o propio grupo que, que forma e que crea Podemos, e logo, probablemente, de estrategia electoral. O, o tempo dirá se si estas manifestacións eh, son eh, algo que respostan efectivamente a unha diverxencia de Monedero, co, co, digamos con Pablo Iglesias e Rejón, ou, eh, eh, por así decilo, unha un, un cer, certa uh, disensión pactada, <coughs> entre, entre eles, entre digamos, a, a cúpula, para eh, moverse na, nova, na, na, situación na que están. De todo eh, o pano de fondo, para min, que daría seguramente para debatir, é que Podemos ten agora un problema que non tiña aí, eh, pues, pois, que se eu, can, nas europeas, posteriormente as europeas, hai sete, oito meses. Cal é o problema que ten agora? E é a aparición xustamente dun eh, da forza política chamada Cidadans. Mm. Por que digo isto? Porque, mentre non... A... Bueno, xa existía Cidadans en Cataluña, pero, digamos, a emerxencia de Cidadans claro. como, eh, mm. como eh, partido político que pode recibir importantes apoios electorais. Cando iso non existía, Podemos aspiraba, con fundamento, a ser, esa, eh, a, ser a receptora da indignación eh cun carácter transversal, de tal maneira que podemos aspiraba a que o a votaran descontentos do Partido Socialista, parte dos procedentes de esquerda, de Esquerda Unida, por así decirlo, ou de organizacións mesmo nacionalistas periféricas, pero tamén votantes descontentos do Partido Popular. A aparición eh de eh, Ciudadanos eu creo que eh restringiu eh, esas potencialidades electorais de Podemos e agora Podemos terá que eh reciclar ou cambiar de chip, tal vez eh, terá que ver eh, en que terreo xoga máis decididamente. E se si vai xogar, por exemplo, no terreo da, o que podemos decir, dos votantes da esquerda, en sentido amplio. Isto, claro, obligaría a ter en consideración o que di Monedero. Ollo que eh, igual estamos ahora dicindo cousas ou procurando captar uns votantes eh, descafeinando as nosas mensaxes originais, iniciais, e por aí non imos a ningures e hai que eh, regresar, retornar a, aquelo que facíamos hai meses. De, eu non sei se vai ser, se vai por aí ou resposta xa digo a outra cosa. É, é moi interesante eh, o ver o que é unha persona que estuvo na política, porque eh, a min non se me ocurrira ou polo menos cando o dixo si, sí, pero antes non, que podera ser que unha das cousas que ocurrira é que estivera pactado. Ah, pois pues eso é claro. es saber, non? No, pois es claro, es estar... estamos desconfiados, no, es pero é antes... que no, hai que no, desconfiar. Ten estado na cociña. No, sabes pues que pasa, ¿no? pasa Luís? Sin querer comparar unha cousa con outra, porque son incomparáveis, eu lembrome perfectamente nos vos tempos do Partido Socialista cando Alfonso Guerra claro, claro. Te, eh, facía o papel de radical verbal Felipe González o pragmático, Magático, eh, moderado, cuidado, supermoderado. E sí, sí. entón, eh, parecía Mauri Maguregui, non? Sí, sí, A sí, media, é sí, sí. dicir, un xugaba, sí. pero evidentemente eso estaba pactado. Sí. ¿no? Sí, sí. Eh, digamos, os, os descamisados de Alfonso Guerra sí, sí. eran sí. uns descamisados que estaban pactados con Felipe claro, González. Sí. Eu non quero facer un mimetismo, unha comparación, xa, xa pero non sería primeira, non sería a primeira vez sí. que hai un acordo entre dirixentes para iso. A ver, Luis, bueno, a eh... mí tamén costa se me se creelo, pasó... eh. Ah, che <laughs> no, pues, no, se no, se se no, cabeza no, cabeza que, tamén. Me pasa o mesmo que que Luis que me costa creelo neste caso, o de Guerra e Felipe, pero bueno, non se criticaban mutuamente, né? nin ni, neste caso, pois eh, Monedero si sí, está unha crítica durísima contra os outros. E eu creo que ten moito que ver poda ser esta cuestión, que ahora se sí acote o terreno máis, eh, porque, claro, antes eran, non somos de dereitas nin de izquierdas, yeah. non somos transversais, non sei que, ahora xa non poden decir eso, porque máis ben o docendo da dereita, pois pues, eh, xa o vai ocupar, parece ser que electoralmente o vai ocupar o ver, outra están forma. Están criticando claro. a cidadán. Pero vale. eu, creo que, eu creo que no fondo hai unha cuestión personal, é eh, que este iba a ser o candidato por Madrid. <laughs> e quedou completamente está en, eh, eu creo pues, que está completamente apartado e non queren facerse a foto xa con el eh? eso pues algo, ser durísimo eh? algo diso pode haber tamén eu, eu estou convencido que bueno, a maior parte é iso os bueno. que se critican tamén mutuamente e moito son eh, Núñez Feijó e Xos Manuel Beiras hoxe eh, o presidente da xunta despois da reunión do consello Un reunión semanal do seu goberno pues, preguntaban os xornalistas sobre o que pasou ontem no, no parlamento vimos pues, un novo, novas escenas broncas entre Beiras, eh, o voceiro de Ague e deputados do PP, falabase dunha iniciativa sobre Venezuela, e, eh, bueno, pues, pois, eh, Beiras chamando eh, golpistas, racistas e fascistas, creo que eran estas tres palabras aos representantes do Partido Popular. Oxe, dicía Feijo, porque lle preguntaban por esa cuestión, dicía eh, que... Eh, non fai nada beiras no Parlamento, que non hai ninguén na Cámara Galega que cobre máis e traballe menos. Eh, bueno, non sei que, que vos parece a, a, A Luis, a Xu, a min me parece algo pouco edificante, non? Eh, todo, un pouco todo todo episodio, non? E eh, que falemos del tamén, pero é a actualidade, a actualidade dela demanda. Aquí podía decirse aquello de, bueno, son cousas de Beiras, como se dicía moitas veces, son cousas de, o sea, todo o mundo sabe pois pues, cal é a personalidade de Xosé Manuel Beiras. Eh, que ten eh, realizado distintos eh, comportamentos parecidos no, ao longo do, dos últimos meses. Então, a, Esta semana a, votando en diferente sentido tamén sí, que os membros do seu grupo. ¿no? A pregunta para min, eh, pero... min sería máis ben que o Partido Popular xa sabía que se si plantexaba o asunto de Venezuela podía suceder isto. O sea, hai que... Non me non creo que se que haxa tal torpeza política na Dirección do Partido Popular. E o millor... Ti estás moi conspiratorio, eh? No, pero, no, no, pero no, pero no, tamén no, pode no, ser, tamén pode no, ser. Non creo que no no, a... no, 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 torpe... pero, no torpeza non no porque se segur... engano, acudes. No, porque seguramente seguramente para o Partido Popular que suceda isto non ten custe eh pensará que non ten un custe eh para o Partido Popular. Home, é unha visión un pouco tacticista ou imediatista, porque pode ter un custe para a institución parlamentar mm -hmm. e isto é un custe máis a medio e longo prazo. Non, digo isto porque, hombre, vamos, imos ver. Breve, eh? no, imos ver. Eh, acaba de estar Alfonso Rueda, vicepresidente da Xunta, en Cuba. Eu non digo que se leve o, o problema do régimen cubano ao Parlamento Galego, pero vaya, <coughs> eh, si o listón para medir eh, a calidade do sistema democrático é a que se quixo por Para Venezuela, para Cuba habría que presentar, coa misma lógica, o Partido Popular tiña que presentar outra proposición non de lei sobre Cuba. Non a presenta, obviamente, acaba de estar ali, e, ollo, hai 15, 20 anos, Fraga non solo non a presentaba, sino que aquel que intentara presentalo sería digamos, fulminado inmediatamente. Bueno, então, estaba todo me pensado, Cresti. No, no claro, que isto, isto, por que se presentou de Venezuela aquí? Pois, pues, evidentemente, para buscar as cóxigas pois pues, a en este caso a Agui o BNG, uh -huh. pero punto por por conveniencias político-tácticas internas, non polo problema de que estemos preocupados polo réxime venezolano, que hai que estar preocupados, sin dúbida, pero oye, hai outras preocupacións que se podían levar á Cámara Galega e non se levan. A ver, Luis, os Luis. Bueno, eh, os eu creo que despois de como sempre dá unhas lecións <laughs> mm, perfectamente, vamos, que dá gusto escoitalo, porque se ven as cousas que unha primeira vez tamén a veces non as ve. Pero, como se nos preguntou, por Beiras, concretamente, eh, eu vou responder a eso. Eh, o profesor Beiras, neste caso o diputado Beiras, como tamén dixo o Suso, ten xa acostumados a que faga algunhas cousas deste seu, que lle teño aprecio e respeto, que foi moi meu profesor, gustaríame ver no Parlamento, porque ten capacidade para eso, que en este contexto fixera unha exposición, unha intervención, unha apelación ás cousas que él sabe facer, e que puxera no seu sitio a aqueles que na súa idea estaban facendo este dunha maneira tacticista, pero con un nivel intelectual que él ten, con un nivel parlamentar que él ten, con un nivel dialético que el ten. Porque senón, ao final, vai quedar o cliché do eh, diputado Veiras de saltimbanque entre as, as cadeiras do Parlamento e en contra do que o millor el quería dándolle máis prestancia a aqueles que el quería atacar. Eu penso que ese debía ser, pero vamos, non son eu para aconsellar o profesor Beiras, pero me gustaríame máis verlo así, como un gran tribuno, que ten argumentos e ten retórica para facelo. Bueno, como vemos tantas veces, e o temos te visto tantas veces. Luís Pérez. Bueno, eu creo que a iniciativa esta no Parlamento pois pues, responde xa a outras que tamén se leva a cabo o Partido Popular e o Partido Socialista que fa, eh, conxuntamente que fan aquí no Parlamento Europeo e no, en Madrid Parlamento de Madrid, porque en, en, Venezuela se está dando a situación de que están encarcelando a xente por, por, ese, por manifestarse ou por ser, eh, por ser contrarios simplemente. O, sea, o, alcalde de, la, de Caracas o deteñen allí e se lo llevan a la cárcel sin ningún garantía. Bueno, estou de acordo ao mellor que eso non é tema para o Parlamento de Galicia, igual que non é o de, o de Palestina ou que son outros que moitas veces se, se meten aí. Pero, bueno, se si se leva, pois pues, eh, aí o que dice Luís, que o defenda na tribuna e xa está, eh, as súas, eh, os seus argumentos, a súa exposición, e y porque se non, pois, ademais de crear, pois, é un, de, un pouco denigrante para a institución, eses comportamentos, e ademais insultar, porque está insultando a xente, xa non se pode insultar a ninguén, pero eu creo que no Parlamento a un diputado non se pode insultar, debería estar eh, eh proibido, e que aquí non, en outros está proibido e te expulsan se si, si, insultas a alguén, aquí a... A Beiras lle permite, a outros non. No? Eh, así estamos. E o millor é que está buscando eso, precisamente, que o expulse. No? Claro, despois Feijó pues fala do que cobra. Bah, eso é o fácil, non? Decir, é eh, que este señor é o que máis gana e o que menos traballa. E eso chega a xente. E, bueno, pues, claro, pues, o millor hasta ten certa razón, que é demagóxico, pero ten certa razón. Non sei se queres... Breve, breve. Sí, é un problema que temos eh, pouco tempo. Eu eu creo que os argumentos Pouquísimo. que tú, que tú Luís, de que en Venezuela pasa isto, e en China pasa, fíxate tú, que pasa. E en, y en Cuba, visto así, tamén pero, pasa. É dicir, no, no, entón a cuestión é, por que... Por, e en Corea, por, e en, bueno, en, en máis sitios, e en Asia, en varios, sí, e en África, non te digo, por que se escolle o caso de Venezuela e non ningún dos outros países, por unha razón moi clara. Está conectado con o problema de Podemos, que, por certo, non está representado no Parlamento Galego. De paso, iso crea un problema a dous dos grupos parlamentares da Cámara, BNG e, e, e AGE. Entón, Pero son ese tipo de consideracións. Eu, eu vexo dúas varas de medir. Se si si ponemos o listón naqueles regímenes pouco democráticos, Entón, ou, van, ou hai para todos ou non para un cando me interesa a mí sacalo. Este é o problema que veixo. E, evidentemente, son non ten que ver coas formas que a mí as formas que utiliza Xosé Manuel Beiras non me gustan. E as formas son moi importantes nun sistema democrático, parlamentario. Bueno, tío, sabes que des estado ali moitos anos en protagonizar incidentes de ningún tipo. No, pero Xosé Manuel Beiras daquela non, non, non eh, protagonizaba este tipo de de situacións. Protagonizaba algunhas, pero non eran tan contundentes como agora. Eh? Temos que pechar, só preguntarvos se credes que hai que sancionar a un medio de comunicación que publique algo que está baixo segredo de sumario, que é de outro dos temas do día. O ministro no, xa dixo que, bueno, que ese, abrir ese debate fixera unha reflexión persoal, pero que non está proposta, nese sentido, en, en riba da mesa, ni nada parecido, ni que ele partidario, non? Pero xe se que había moitísimas reaccións. Din que este é un ministro que é unha persona moi sensata, que é moi razonable, e sobre todo... Vende dar eu, marcha atrás un tema do registro estímulos, por exemplo. Eu creo que calquera que sucedera a Rui Gallardón sacado o show pois sería razonable, sería tal comparado co anterior eh, pero eu creo que o que non pode facer o ministro de justicia e si pode facer un profesor un xornalista un guardia do tránsito é reflexionar sobre un asunto como este porque cando reflexiona sobre eso o ministro de justicia ten unha repercusión moito maior E despois, o segundo paso, que seguramente é moi polémico... Breve, breve, Luís. Eh, sí, xa remato. É que, claro, decir que é mellor mirar para a oficina judicial eh, eh, como salen esas cousas de ahí e eh, como se propagan. Sí, sí. Porque logo, claro, se vamos a ter que voltar ao depósito previo da lei Fraga, eu supoño que eso non quería o ministro, pero claro, dá un pouco a impresión de que podía eh, implantar algún tipo de censura sobre os medios. Supoño que aos medios eso non lle gustará, porque tampouco creo que se boa por opostir penso eu, eh. No, era, brevísimo, eso eh, que despedimos. un, un, un matiz lo que di Luis, no era a uh, a reflexión, era a reflexión é sanción, o sea, unha ameaza. Nas palabras do ministro hai unha ameaza. Bueno. Se si só fora reflexionar, sería mellor para un tertuliano, estou de acordo, sí. pero es que anuncia onte que hoxe xa retifica, sí. pero anuncia que podría haber eh sancións. A min eh a pareceme un absoluto eh, despropósito, E por vale. certo, que investigue quen filtra dende o goberno a veces eh, as noticias, algunhas noticias a prensa. Retificou de inmediato porque a que se montou, eh, que foi rapidísima a reacción todas unanimemente en contra. A ver, Luís, que pechamos xa, eh? Si, sí, no, no, eu estou de acordo en que aí meteu a pata o primeiro día e despois xe tratou de que probablemente é o que pense, quero creer que o primeiro día pois, que se expresou mal, non? sancionar ao medio de comunicación por publicar algo que che chega a unha información, pois non ten sentido. Agora, o que pasa é que isto é máis profundo, isto é máis profundo, isto a cuestión é delimitar onde está o dereito á información e o dereito á intimidade, e iso sí, é outra sí. cuestión, que claro, aquí non dá... Debate interesante. É un debate interesante, e, e tamén cando os medios, e é que os medios de comunicación, eu son moi crítico tamén cos medios, os medios de comunicación se nos pode criticar igual que a todo o mundo, e nos equivocamos es todos os días. Temos e temos que facer moitas, E se si, si cometemos unha ilegalidade, hai que sancionarnos. Mm. Uh -huh. Eso tamén o teño claro, igual que a outras colectivos e a outras profesións, que a veces tamén des dos medios, pois parece que temos patente de corso, e creo que non é así, eh? Si podré... Adiante, que pechamos no, que... Claro, estamos tan focalizados sobre a política, isto é, vai máis á política, eh? porque hai moitas cousas que tamén están eh, na vida social e que moitas veces salen e resulta que a xente despois, pois, cando se rectifica, se rectifica nunha esquina dunha página e non hai equilibrio entre a presunción e o demais, non? En calquera caso, eu creo que neste tema tamén está un nerviosismo a clase política. Eu creo que ahora mismo con todos os casos que están xulgados e deso, ese nerviosismo es leva a que, eh, mesmo se veía no debate coa vicepresidenta, que a vicepresidenta nunca vira eu así tan nerviosa tamén, ¿no? Pois bueno, pues, seguramente ese factor, ¿no? algo diso tamén eh, está enriba da mesa. Bueno, deixámolo que non hai tempo para máis, estamos xa fora de tempo. Grazas aos tres, a Luisa, a Xoséa e a, a Luís Caramés por acompañarnos, un placer tremos por aquí, xa sabedes, a todos grazas por estar en unha noite máis aí connosco. Iaqua, o cuidado da auga. En Viaqua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viaqua innovamos cada día para darche o mellor servicio.